Sería conveniente ver, en principio, o Museo do Mar, a Península da Paz de San Ciprián, e visitar certos rincóns. Hai lugares maravillosos, edificios antigos que hai que visitar, as fábricas de sargadelos antiguas que tanto lles gusta a xente ver. Visitar o Paseo dos Namorados, que está en Sargadelos. Sargadelos non se debe de perder porque é un referente para toda a Mariña. O órgano principal de Cervo en historia e en natureza. E, por suposto, tedes que visitar a Catarata de Sargadelos. E asistir a unha festa que se chama Queimada Popular de Cervo, que é unha representación co ben contra o mal. Despois repártese queimada, hai música. Tedes que ir ver a Maruxaina, a nosa serea. A praia de Rueta, xa que a mí me gusta moito ir coa miña familia, amigos. O mellor para ver sería ir nunha embarcación e ver a Mariña desde o mar. A Mariña, por algo se chama Mariña, vista desde o mar é outro mundo. E o máis importante de Cervo é a xente. É moi acolledora, moi solidaria, e iso está comprobado porque temos un tecido asociativo moi grande. O mellor de Cervo é a xente. É a xente. É a xente. É a nosa xente.